Claro, teníamos un super guión preparado para o final. Entonces, como nos dixeron, como ides ver a peli sin final? Pero en realidad a idea era que, bueno, disfrutar con vos, había algunhas delas que xa o viran en pantalla máis pequeniña, e que tamén ese era o compromiso, ¿no? Bueno, que todas nos sentiramos cómodas co que había. Entón, grazas tamén ás familias que confiastedes moito no proxecto, a vos, que se conoceros moito. E, bueno, a todas as persoas que dan un xeito estades a fallar e estades aquí. E as que non puderon vir polos mocos tamén. Pero, bueno, sobre todo, bueno, Nuria, que ven en representación aí de moitas tamén regueifeiras que... Moitísimas grazas a vos sobre todo, a vos tamén, porque isto empezou aí como un experimento e foi como basta. Has hecho que sempre coa cámara aí está impendente e que estivo super invisible pero aliado de que ata o final, as compañeras dos colectivos onde participamos que estiveron de primeiras nos xogadores e tamén a nos deron máis seguridade e confianza, representación da familia Rita, persoas de, non sei, de verdade, que non nos queríamos enroñar e que a idea era que sexan protagonistas as verdadeiras generosas. A ver, eu non tiña dúbida que iba a gustar, a verdade. Porque, como decía Cora, que está por aí, pues, si quere, ya está Cora, ¿no? Porque non vexo de noche, se apetece. Pero, vale. Pero, bueno, eu creo que foi super difícil o que conseguiches, pero tamén ao mesmo tempo era moi fácil porque son unhas cracks estas mulleres e nos aprendemos un montón así. Significa regueifa para vós? En fin, que sentides cando regueifades? Bueno, pois para min a regueifa é o que decía Tegra, estar todas xuntas e pasalo ben. E pois eso, que moitas grazas a todos e a todas por vir e por facerme pasar estes momentos. Para min a regueifa é un medio de expresión, pero aparte diso é pois o que dixeron Tegra e África, pasalo ben, estar con esta xente maravillosa e pasar bons momentos. A regueifa, ao final, pois creo que a todas nos deu moitísimas cousas bonitas e todo cousas boas. E sobre todo este proxecto foi como algo do que sempre nos imos acordar e algo que pois marcou unha diferenza ou, bueno, abriu un camiño e pois queda aí para recordo e para sempre, ¿no? Pois eu creo que para min a regueifa significou moito, creo que foi sobre todo unha maneira ou outra maneira máis de reconectar cas miñas raíces, coa cultura, como pois coa miña identidade, co meu pobo, pero sobre todo pois cas miñas compañeiras, creo que pareceme un acerto mesturar o feminismo coa regueifa porque considero que é un traballo de sororidade, de comunidade, non é só improvisación, non é só un espectáculo, é algo que o levas no corazón ou non vas poder regueifar na vida. Entón, pois eu creo que bueno, que colliño moito cariño a regueifa e que pois non a soltarei xamais. Podedes seguir tirando dados, eso si queredes, é unha opción.
nada, decir que sodes un grupo de mulleres moi bravas, con ganas de que as cousas cambien, que fixéstelo moi ben, que o docu é super bonito, que moitísimos parabéns a todas, eso polas ganas de cambiar as cousas. Pois sí, teño experiencia un pouco como, máis que como profe, porque a mí me parece unha palabra máis forte, formadora, non? Como formadora de regueifa, despois de estar moitos anos disfrutando da regueifa, a ver, para mí a regueifa é unha maravilla, e poder ensinala é outra maravilla máis grande aínda, en plan, atopar o que che gusta, non? Saber que aí tes un sitio, non? E que tes unha voz que escoita. Por exemplo, eu agora estou un pouco emocionada, porque a min gustoume moito, moito, de verdade, todo o que fixestedes. Eu non o vira aínda. Isto é o que se busca cando decimos que queremos que a regueifa sexa expansiva. É dicir, búscanse persoas como a vos, que o levades todo por diante, que decides as cousas en voz alta, probablemente é que estedes moi nenas, eu tamén son moi nena, porque eu tamén son moi nena, pero esa valentía que tedes dentro é por conseguir subirvos a un escenario diante de toda a xente, conseguir a unha televisión a decir o que pensades sen tapuxos. É unha fortaleza que che dá a cultura e unha fortaleza que che dá, neste caso, a regueifa. Porque a regueifa é camadería, somos camaradas aquí. Entón, é emocionante. Eu sempre repito o mesmo. Para min, eu agora a miña vida está plena e está plena grazas a vos e grazas a regueifa. E algo que é maravilloso vervos, de verdade, e escoitarvos. É maravilloso ver a xente das cruces aí arriba, que somos magníficas, que somos terra de cultura, e logo. Nada, como formadora, pois, maravilla, non quero tampouco, pero moi ben ir ás aulas, ver ese shock inicial de que está facendo esta rapaza aquí, non? Porque entramos xa receifando a tope, e hai un choque inicial, e ver como a través desos 100 minutos a xente comeza preguntándose que fai aí e acaba sendo regueifeira, pero sempre pasa, da igual, todas as persoas somos iguales ao final, non? Sempre pasa, é maravilloso, chegas a un sitio, quedas co impacto inicial, despois masticas a información e despois acaba escupindo e acabas facendo o mesmo e acabas sendo regueifeira, regueifeiro. E nada, eu, de verdade, eu quero escoitarvos a vos, pero que eu estou moi ilusionada, moi emocionada con vos, Vou vos dicir unha cousa, o outono xa queda duro, estou aquí moi contenta, na regueifa hai futuro, pois cantando eu con vos, teño xa superpoderes, a regueifa feminista é o mundo das mulleres. E xa está. Non sei se daquela era respirar, pero había esas cancións que se tiraban pullas uns a outros cando cantaban, pero eso xa non recordaba porque hai moito tempo, xa son maior, bastante maior. Entón, a través de María, meteume eso na cabeza porque leva tamén xa dándolle voltas, desde que empezou co proxecto con Raquel, entonces, pois eu tamén casi vou empezar con vos, non con hoxe, pero creo que vou empezar, Na miña cabeza os recordos, vos recordos, porque ao final é como si, é como un resumen moi pequeno de moi bons momentos que pasei, bueno, con vos, con todas vos. Porque a verdade é que para min a regueifa non é improvisar, é un espectáculo, é esta xente, é isto. Non sei, xa está. Un aplauso.